Unha dúcia de colleiteiros, os mellores da zona, participaron na 34 edición da Feira do Viño de Quiroga. A colleita esta non foi boa, a verdade que foi boa. Se adelantou bastante, porque o tempo foi moi boa e se adelantou bastante. Xa tuvimos moito éxito ano pasado, sobre todo co viño blanco, porque o trato que Alvariño lle dá un toque especial, a verdade o viño gusta moito. Unha adega en mans de varias xeracións. De feito, el seguindo as viñas, igual que a miña abuela, seguindo as viñas, a coller a uva e nos, evidentemente, a axudarlles. Son viños novos elaborados con uva mencía para o tinto e godello nos brancos. Hai unha selección previa, e aquí veñen os 12 millores, entendendo que é un viño artesano e que ten que ter todos os requisitos desde o punto de vista sanitario, químico, do organoléctrico, sabor e todo eso. Sabe moi ben, ten moita acidede, está moi bom. Ten bon color, ten bon aroma, o sea que é unha delicia poder tomar un viño así natural. Ceferino ten as súas viñas en Ventilló. Temos as viñas ali na Ladeiras, é unha zona moi boa de viño, moi soleada, moi boa terra, moi boa zona de viño esta. Estou aquí con el vino blanco de Ceferino, que está moi bueno, todos os anos venimos, somos de Madrid, e bueno, un año máis, llevamos ya botellas en el coche, e todos os anos, que está moi ben por esta zona. Unha vintena de quirogueses, hai 4 anos, formou a Confraría do Viño, que se ocupa da cata dos inscritos na feira. Calidades boas, porque veu unha época moi boa para a colleita, non choveu, estaba bastante maduro, o grado de alcohol é moi aceptable, e bueno, pensemos que a xente que veña que disfrute destes bons viños de Quiroga. Este ano, coincidindo coa Feira do Viño, Quiroga acollía o primeiro encontro juvenil do Certame Celtibérico de Bandas de Gaitas de Galicia. Son 500 rapaces e rapazas de 16 agrupacións que, bueno, que farán pois, un percorrido por 3 localidades, Quiroga, arranca en Quiroga, Quiroga, Ribadumia, coincidindo coa Feira do, do Viño do Ribeiro, e rematará en Manzaneda. A Fundación TIC realizou a grabación do encontro para a súa emisión na Televisión de Galicia e na Canle Municipal de Quiroga.